A Seguridade Social desbloquea as contas de Coímba. Fixo despois de que as traballadoras se pecharan na sede do organismo en Vilagarcía como medida de presión ata ser atendidas. E o que fixo a Tesorería foi bloquear unhas cuentas que poñendo en risco que a unidade productiva e as nóminas das traballadoras. Cando iso é unha irregularidade porque o auto do concurso de acreedores era anterior á notificación do embargo. Tanto o xulgado do mercantil como o administrador concursal xa presentarán escritos na Tesourería reclamando o desbloqueo das contas da empresa, que se atopa en concurso de acreedores e ten contraída unha débeda coa Seguridade Social. Porén, dende a CIGA aseguran que a medida poñía en risco a fábrica e as traballadoras. Que este desbloqueo se supón que as traballadoras poidan cobrar a nómina deste mes e, sobre todo, o que máis nos preocupaba era que pudera seguir traballando a empresa. Porque, claro, se ti tes bloqueado esa cuenta non podes mercar a materia prima. Se non marcas a materia prima non podes traballar. Entón, iso é toda unha cadena que aquí, tal e como está a situación, que pasa un día, 2 días, significa moito porque os proveedores se poden marchar. Esta non foi a única boa nova que recibiu o cadro de persoal da factoría de Vilaxoán. Esta mañá reuníronse co administrador concursal que lles deu boas perspectivas sobre o futuro de Coímba. Aseguroulles que a súa aposta pasa por salvar a unidade productiva. Eso nunca se vai a saber hasta o último día, pero na primeira fase do concurso é unha empresa que ten ainda tesorería e, polo tanto, que ainda se pode aguantar para ver se pode vir algún administrador, algún inversor ou un comprador. Parece ser que xa hai algunha opción de compra por aí, pero, bueno, hasta que nos notifique do xulgado do mercantil tampouco podemos asegurar, pero, bueno, polo menos nos dou ánimo para seguir. O peche de hoxe foi a primeira das mobilizacións que as traballadoras manterán para defender os seus postos de traballo, tal e como anunciaron o pasado venres.